nervios, tensión e moitas dúbidas. Desta maneira, comenzaron as probas de selectividade máis de 1.500 estudantes no campus universitario de Pontevedra. 9 meses de estudio, resúmelo en 2 semanas, é un pouco complicado. Foi dura. Eu intentei leválo con calma, pero é todo o curso nunhas semanas, moita presión pola universidade. Pois bastante estrés, a verdade, estas últimas 2 semanas estudando. Foi moi difícil a organización. Durante esta semana, os alumnos e alumnas da provincia deberán facer fronte a 5 exames obrigatorios e, como máximo, outros 4 opcionais. A proba abriuse, segundo indican, cun examen complicado de historia. Entrou o ferrocarril mal, pero bueno, entrou a guerra de sucesión, que está ben, pero demais as composicións non me gustaron, a verdade. É máis parte do século XX, eu levaba o século XIX, entón a verdade é que non me saí moi ben, pero a verdade é que nos fastidiaron bastante. O 95% aquí vai salir e vai pensar, se leva moi mal. A xornada deste martes completouse cos exames de lingua castelá e, segundo escolleran, matemáticas aplicadas ou fundamentos da arte e economía ou deseño. Os estudantes aínda teñen moitas probas por diante para poder conseguir as súas metas. Home, eu non teño expectativas, quero facer un ciclo superior. A miña carreira, quería facer pedagogía, que é un 9,5. Penso que vou facer un ciclo, pero en todo caso, se mo plantexara, o mellor faría xornalismo, pero xornalismo está nun 10 e pico, co cal necesitaría unha boa nota. Quero sacar un 10, porque quero facer o grado de pedagogía. Os estudantes contan co apoio dos mestres que os están acompañando estes días. Profesores que se mostran críticos con este modelo de avaliación que marca tanto o futuro dos estudantes. Durante todo o segundo de bacharelato como agora, pois se xoguen o seu futuro estudantil e profesional pois en 3 días, con uns exames que verdadeiramente, polo menos desde o meu punto de vista, habería que facer un cambio, porque ti tes un mal día ou caeche unha pregunta que non tal, e aquí o que se está potenciando é sobre todo un atracón de estar durante todo o curso con un nerviosismo grandísimo, e despois os resultados pois influen moitas variables. Entón, con nervios. Unha vez rematadas as probas, os estudantes deberán agardar ata o 14 ou 15 de xuño para coñecer o resultado. Moitos poderán acceder aos estudos que desexan, e os que non deben dalo por perdido. Hai outras opcións, como volver a presentarse ás probas ou facer un ciclo de formación profesional para acceder á formación universitaria.